O presidente da Xunta puxo a nova fábrica de Estrela Galicia como exemplo de innovación, identidade e ambición de futuro e definiu o proxecto como un antes e un despois para a industria galega. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, participou este xoves no acto de inauguración da nova fábrica de Estrella Galicia, localizada no Parque Empresarial de Morás, en Arteixo. Nese escenario, destacou que este proxecto representa un antes e un despois para o tecido industrial galego, ao combinar innovación, identidade e ambición de futuro. O titular do Goberno galego enxalzou a aposta de Hijos de Rivera por consolidar en Galicia unha industria moderna, sostible e comprometida co territorio. Larga vida non só a cervexa que se fai en Estrella Galicia, que eso tamén, senón sobre todo o que Estrella Galicia representa. E ojalá que esta fábrica, esta segunda fábrica, que efectivamente podedes facer en moitos sitios, e se houbera unha mentalidade contable nada máis, pero ides moito máis alá, afortunadamente, probablemente non se teria feito aquí, ojalá que haya unha terceira despois, as que fagan falta e que sigades medrando dende Galicia para o mundo. O presidente subliñou o papel activo do Goberno galego para poder facilitar este proceso dende o primeiro momento, agilizando trámites administrativos, poñendo a disposición solo industrial e ofrecendo unha xestión orientada ás necesidades da empresa. Imos da man en cousas que, se nos vai ben, nos irá ben a todos. Eso que decías, Ignacio, de que se contribuídes a subir o PIB de Galicia, se a través vosa a ti non te importaría, teño que dicirche que a min tampouco. Alégrome moitísimo de ter contribuído donde todo empeza, que donde un se asenta, no chan, esa parcela fixo a Xunta de Galicia e non podía facer mellor cesión, nin podía ter mellor destino. Por lo tanto, moitísimas gracias e simplemente iba a decir a seguir así, pero coñecéndoos un pouco non ia seguir así, e de seguir máis hacia arriba. Destacou ademais que Hijos de Rivera é a única cervexeira de España que produce exclusivamente no seu lugar de orixe, un feito que cualificou de excepcional e motivo de orgullo colectivo.